Contanos que valoración facedes dende o que se diga da sentencia que se acaba de coñecer do Prestige? Bueno, a valoración é que por fin hai unha sentenza definitiva sobre as indemnizacións do Prestige e non é unha cantidade pequena, unha cantidade considerable, sin ter a sentenza na man e, polo tanto, non poder valorar que o que pon. Sí que é certo é que estamos contentos por ter unha sentenza, pero unha sentencia que chega 16 anos despois de que ocurrise o desastre do Prestige dificilmente pode ser xusta, porque as indemnizacións aínda están pendentes e o Estado e a Xunta teñen que abogalas e, polo tanto, non só abogar unha parte, senón ademais recibir aquelas cantidades que adiantaron no seu día, non? Creemos que a xustiza ten que ser máis áxil e máis rápida. E aínda queda pendente esa reclamación ante o Reino Unido que ten feito o Estado español. En todo caso, nós creemos que, dende o punto de vista medioambiental, hoxe eu lembraba unha frase, tan pronto lín os titulares, e era aquilo de los hilillos de plastilina do que era o ministro Mariano Rajoy, era presidente José María Aznar, era presidente da Xunta Manuel Fraga, e iso hai que recordalo. A xestión do Prestige foi un desastre dende o punto de vista medioambiental e dende o punto de vista político. O que hai que engadir que a xustiza, con escasísimos medios, non foi capaz de dar unha resposta relativamente rápida a un desastre medioambiental como este. O problema está en que, ademais, Galicia sigue sendo as costas un corredor atlántico de buques todos os días, e probablemente, se volvese a ocurrir, o problema seguiría existindo exactamente igual e reproducísemos algo que ocurriu hai 16 anos e que pode volver a ocurrir outra vez. Medioambientalmente e políticamente, os responsables do Partido Popular naquel momento e a día de hoxe seguen exactamente igual que hai 16 anos, e, polo tanto, nos creemos que é necesario que a sociedade cambie de cabeza en canto á súa implicación medioambiental, e, sobre todo, é necesario que aqueles que dixeron que só eran hilillos de plastilina dean a cara, como non a deron naquel momento, porque políticamente un ten que asumir tamén as súas responsabilidades.